A xente acordarase que é o exército Mequemeque -meque. uh -huh. eh, Que é o exército Mequemeque -meque, Quen son os Mequemeques E claro, dixemos, estaría ben explicar Quen son esta banda criminal E é que esta banda criminal Nace no mundo de Crayón Sinchan serie coñecida por Creo que todo o país É que consiste nun cativo non que vai facendo as súas trasnadas, ten un ídolo que se chama Ultraheroe, e Ultraheroe claramente ten uns antagonistas que son os máis importantes da historia. Posiblemente os que máis maltratan eh dende a serie. E nos reivindicamos todo o contrario, que os mequemeques pois son persoas excelentes que o único que queren é conquistar o mundo. E non ten nada de malo conquistar o mundo. No, hai que poñarse do seu lado, ver as súas perspectivas. Igual claro. hai que entendelos tamén. E con teñen, rebeldes son os que máis mola. Igual teñen motivacións sanas. Por que ultraheroe é bo? Non o sabemos, ninguén non lo explicou E por iso nos reivindicamos a figura dos mekemeke É -Meke. para entender que son os mekemeke -Meke, Son estes malvados Que están coñecidos por ir uniformados de morado Ter varias letras nos seus uniformes Por exemplo, o Meke mekemeke Z E ter outros personaxes pois, Que conviven neste universo de crayón Como o general Chimpan Monkiki Eh, teño por aquí máis beleza destructora uh -huh. Sumi Sumi eh, Diri Diri. A ver, os nomes non están moi... son a... fantásticos. Imagínate pues ter muy... un fillo e poñerlle Diri Diri. Diri Diri. sumi Sumi. Diri Diri sumi, Abad. Sumi. <laughs> Acabo de ver a un neno que a cabeza... O sea, co corpo de Miguel, pero que a cabeza de Diri Diri. ¿sabes? bueno, cousas máis bestias han visto sí. na, na, historia. e que fan, que fan estes eh, malvados eh, me, me que intentar loitar contra, contra o ultraheroe e non o fan só. E este é o noso papel, recrutar a máis mequemeques que se unan a este bando. E este lexión, este soldado raso, son os bibip, que están caracterizados por ser persoas que van infundadas nun traxe negro e cun B branco na, lo, na na cara cachola. Na cachora, uh -huh. que se les distingue perfectamente e convidamos a todo o mundo que escoita a Mer Radio que nos coita a través dos podcast ou a través de alguna plataforma de vídeo que se si xerto me que que forme parte destes soldados eh bip bip e que venha a facer falcatruadas ao final con nós mm. e que algún día venceremos ao ultra heroe Cartos non damos, eh? No. No. <laughs>